Un grupo de veciños de Noia, en colaboración con outros colectivos locais, recuperaron no ano 2015 unha antiga tradición na vila, como é o desfile de xigantes e cabezudos. A iniciativa chamou a atención do realizador local Luís Avilés, que decidiu facer un documental no que se recollía precisamente todo o proceso de confección desta bella tradición. Deixar constancia de pequenas historias, que ao final son as que conforman as historias grandes, non? Eu escoitei de casualidade que se estaban facendo os xigantes, que o estaban facendo eles, e simplemente foi un exercicio de seguimento de como era ese proceso e sobre todo de como era o traballo en equipo, non? De xente que oferta o seu tempo libre para o beneficio de todos, non? Neste caso, na construción destes muñecos que temos aquí. O desfile dos xigantes e cabezudos era unha cousa sempre para nós moi atractiva, porque había os caballitos e pouco máis. Entonces quixemos, ao acabar a teima de un barco cuyos planos eu me había traído, que eles me axudaron, pasámolo tan ben, que quixemos seguir traballando en grupo, contándonos historias, e Avelino propuxo facer os xigantes e cabezudos a recuperar os de Noia, que non nos tuéramos nunca máis, como se fixo no seu momento, a lugar os de Santiago. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas, que permitirán deixar constancia dunha bella tradición na localidade. E nós o que queremos agradecer é ao autor, recoñecerlle o traballo a Luís Avilés de poder facer un documental, pero sobre todo agradecerlle ás persoas que foron capaces de levar a cabo esta reconstrucción, a nova construcción dos xigantes e cabezudos, donde tamén hubo varias colaboracións, como foron as amas de casa, como foi a asociación Ría de Noia. A estrea do documental terá lugar este próximo sábado, día 17, ás 6 da tarde, nos locais do Liceo de Noia. Para asistir, compre reservar localidade, debido á actual situación COVID, a través do correo electrónico culturaconcello.denoia@gmail.com.